Se vostede é un buscador de gangas e gosta de mercar a prezos reducidos, en Lugo está o seu sitio. Ata o vindeiro xoves ten lugar a quinta feira outlet da cidade, onde 32 establecementos poñen á venda stocks dos seus produtos. Unha cita que nas últimas convocatorias deixou uns beneficios medios de 100.000 euros. La Asociación de Autónomas durante todo el año realiza distintas actividades con el fin de ayudar al pequeño comercio. En este caso, en la quinta feria outlet es lo mismo, pero también se beneficia el comerciante y el consumidor, porque los precios son muy atractivos. Trátase de produtos de zapatería, téxtil, xollería, lencería, fogar, nenos, beleza ou agasallos. Tamén de accesorios de mascotas, a principal novidade deste ano. Hoy aquí traemos pues todas las prendas de moda canina que van un poco quedando al 50% de descuento, camas, algún accesorio para roedor, para gato y alguna cosilla más. Produtos para todos os gustos e con descontos de ata o 80%, e moitos se aproveitan. Pois mirar algunha oportunidade así de roupa e de calzado, dar unha volta. Algúnas tiendas que habitualmente compro. A Quinta Feira Outlet é unha das múltiples actividades que leva adiante a Asociación de Autónomas en colaboración coa Deputación para impulsar o comercio lugués.